Hai alguén máis feroz ca min? Aquel monstro era feroz. Era realmente feroz. Máis feroz ca el non había ninguén. Ata o día no que chegou a San Andrés de Teixido e deu con aquel neno. En canto apareceu, fuxiron todos e pecháronse na casa. Todos menos un neno que pintaba San Andresiños mentres asubiaba unha cantarela. E ti, por que non foxes? Quedácheste con medo? E logo, por que vou ter medo? Porque son feroz, máis feroz ca min non hai ninguén. O neno mirou de arriba abaixo e preguntoulle: E que tes de feroz? A miña voz é tan rouca que fai tremecar a quen escoita. Iso non é nada. Miña nai cando se incomoda é como un trono furou os meus oídos. O monstro tentouno de novo. O meu pelo é tan groso que pica a quen o toca. Iso non é nada, a barba do meu pai é tan dura que se clava como as espiñas dun cacto. O monstro non se rendeu. No meu castelo cociño a pócemas tan amargas que dan dor de barriga a quen as proba. Iso non é nada, o xarope que me dá o meu avó é tan noxento que me deixa a lingua como un estopallo. O monstro insistiu. O meu olor é tan fedorento que lle quita a fame ao quen o cheira. Isto non é nada, cando a miña medio irmá fai deporte a súa roupa apesta. O monstro estaba sorprendido, sentou e momoeu. A túa familia debe ser realmente feroz. Diso nada se eu che contara. A miña medio irmá usa unha colonia tan agradable que sinto o aroma de todas as flores do mundo. O meu avó fai uns doces tan ricos que sinto que estou navegando por un mar de chocolate. Cando papá me dá un bico antes de dormir, sinto alas de bolboreta acariñándome a cara. Cando mamá canta, sinto unha melodía suave que me arrola ata chegar ás nubes. Ao escoitar isto, o monstro botouse a chorar. Sabes unha cousa? Ser feroz non me gusta nada, póñome triste cando veo que a xente lisca cando chego. O neno, tratando de animalo, sonriu e díxolle: Ven comigo. E botou a andar asubiando a súa linda canción. Primeiro botáronse a rolos por un campo de flores. Despois o cativo limou as uñas do monstro e peiteoulle a melena. Finalmente deulle unha cesta chea de sanandresiños e rosquillas e díxolle: Para que teñas sorte. E asubiando marchou. Agarda, aínda teño esta voz horrible, fuxirán todos en canto me escoiten. Pero o neno xa estaba lonxe e nin sequera mirou atrás. De volta á aldea, o monstro volveu sentirse só. Daquela petiscou un anaco de rosquilla. Botaba de menos ao neno. Case sen decatarse, comezou a asubiar coma el. Semellaba o canto dun ruiseñor. De súpeto, unha nena, atraída por aquela melodía tan fermosa, abriu a porta e saíu da súa casa. O monstro deulle unha rosquilla. Ela, ao morderla, sonriu. Nunca probaras rosquillas tan saborosas. A nena e o monstro chocaron ás 5. Pouco a pouco, a xente da vila, curiosa e intrigada, comezou a saír á rúa. O monstro, feliz, compartiu a súa cesta de rosquillas. A partir daquel día xa non foi feroz, nin sequera un chisquiño feroz. E máis feliz ca el, non había ninguén.